algo que non queda claro lendo os traballos sobre a formación de Castela e do que el chama España na época medieval, falando da hexemonía política de Castela, é que dá a impresión de que eso data do século X e XI, que son os que ele estudia, que son os séculos de Fernán González e do Cid, non? Aínda que en realidad algo di noutros traballos, pero en realidad cando se dá esa hexemonía no século XIII, é dicir, porque cando os cantares de sexta, que é, digamos, o discurso histórico pro Castela, donde se concreta esa aspiración identitaria, cando se difunden son xa no século XIII, e sobre todo, paralelamente, pero é un motivo principal, porque é cando se dá o avance político-militar decisivo da chamada Reconquista. Despois da batalla das Navas de Tolosa do ano 1212, que gaña Castela en alianza con Aragón e Navarra, a fronteira co Islán se desplaza de Toledo, de cerca de Toledo, ata Granada. Digo, cerca de Granada. Granada continuou hasta os reis católicos en mans islámicas. O sea, prácticamente todo o sur, polo menos o 40% da península, pasa a mans dos gobernos, dos reinos cristianos. A maior parte a mans do reino de Castela, aunque tamén se beneficiou deso a coroa de Aragón. Castela, a finais na época de Alfonso X, a finais do século XIII, ten o maior territorio, o maior exército e o maior estado da Península Ibérica. Non gracias a outra cousa, senón gracias, ao seu espírito militar e a súa capacidade política e que lle permitirá logo estender a partir de esas victorias político-militares o castelán, primeiro as zonas máis limítrofes e logo, moito despois, ao resto da Península Ibérica. No tema 11 da asignatura de reinos hispánicos que daba eu nesta clase hai 3 cursos, expliquei como se forman as 4 nacionalidades históricas na Idade Media peninsular, que son Galicia, Castela, País Vasco e Cataluña. Ben, un factor que distingue Castela de Galicia e País Vasco e Cataluña, que é a única nacionalidade medieval que ten un Estado propio, sempre tivo un Estado propio. É o único caso. É dicir, sempre tuvo moi clara a súa vocación político-militar, que lle viña da herencia do Reino de León e lle viña máis aínda da herencia do Reino de Asturias, que foi un dos focos importantes da resistencia ao Islán no século VIII. Por exemplo, en Galicia, a partir do século XII, a Galicia, como nacionalidade histórica, pertence a 2 estados, Castela e Portugal. O País Vasco, en diferentes momentos, ás veces simultaneamente, pertenece a Navarra, Castela e Francia. E Cataluña, según os momentos, pertenece primeiro a Francia e logo a Aragón. Entón, o máis común é que o fenómeno nacional nas súas orixes medievais, digamos, atravese os estados, Eso o explicaba eu en algúns outros casos, o expliquei tamén. Aquí non nos interesa como Castela, a forza de Castela, que facilitará esa hexemonía a partir do século XIII na península ibérica, ven de esa vocación político-militar e con un discurso apropiado, e polo menos para efectos internos e logo para efectos externos tamén, con unha poesía, digamos, épica que acompañaba ese discurso expansivo de base castelán, e logo que se correspondía ese estado propio con unha sociedade moi militarizada, e sempre fronteiriza, hasta que finaliza prácticamente a Reconquista a finais do século XIII. Bueno, ese estado axuda cando se di que logo
o castelán se estende a León e a Navarra e Aragón, etc., e que tamén eso é consecuencia do papel do Estado, dun Estado moi poderoso. A partir do momento que se transforma no Estado máis poderoso na cara aos últimos 2 séculos da Edade Media, naturalmente eso axuda a expansión do castelán, aínda que os efectos o que é en Galicia, no País Vasco, en Cataluña, pois son prácticamente nulos hasta os reis católicos, hasta a época moderna, non? Logo, fala moito Menéndez Pidal fai moito unha cousa, unha maniobra, digo, Menéndez Pidal. Cada vez que fala de Castela, en un momento dado é como se falara de España, non? Ele identifica moi tempranamente a Castela con España, non? Pero eu creo que é máis ben un tema ideolóxico, non é o primeiro en facelo, máis ben pois é unha historiografía xa a parte do século XIX que insiste moito en que Castela pois vertebra a España históricamente falando, pero penso que non se desprende tanto dos datos históricos, sean escritos ou de tipo oral, que coñecemos para a época medieval, non? Senón que se produce ali o que Marc chamaba unha historia regresiva, é dicir, sabemos o que pasa despois e o retrotraemos hacia atrás, que non é Menéndez Pidal o único que o fai, é un recurso normal, incluso historiográficamente pode ser interesante e tamén pode valer para entender indo cara atrás como perduraron tantos séculos nacionalidades que non tiveron ese estado propio e en estado latente ou non perduraron tantos séculos como Castela como nacionalidade histórica, aínda que despois Castela constituiu, claro, a columna vertebral do que sería España e o Estado español, aínda que ese fenómeno máis que medieval teño para min que é un fenómeno moderno. E o digo porque realmente non se pode falar de España con todo rigor na época medieval hasta que se crea un espacio político común na época dos reis católicos, coa alianza a través dunha corona única da coroa de Castela e da coroa de Aragón, é dicir, hasta ben finales do século XV, nas portas da edade moderna, non? E a partir dese momento cando se produce realmente a expansión do castelán fora do que era do que fora o reino de Castela e as súas zonas de influencia. E cando tamén o castelán se estende pois dunha maneira clara e evidente na época moderna, pois no que fora o reino de Castela, as provincias vascas e o condado de Barcelona. Por tanto, un fenómeno máis moderno que outra cousa onde o Estado xoga, como decía, un papel moi importante. A unificación política para entender se existe ou non a España medieval é moi importante. Salerá máis veces, non? De todas maneiras, creo que espero que quedara claro que esa hegemonía de Castela na Edade Media peninsular, política, militar, cultural, non ten que ver con co que algunhas fontes falan de predestinación histórica, como que Castela estuvera predestinada a dominar a península ibérica, para nada. De feito, podemos facer historia alternativa, que se chama, non? Cando Portugal desencadenou dúas guerras na baixa Edade Media, unha no século XIV, a Guerra Trastámara, outro no século XV, que a guerra pola sucesión despois da morte de Enrique IV entre Isabel de Castela e Alfonso V de Portugal. Pois se nesas dúas guerras, século XIV, século XV, se hubiera gañado o reino de Portugal, pois o rei de Portugal sería o que logo foi o rei de Castela, é dicir, sería o rei de España, pero a mellor non sei se chamaría España,
Desde logo sería outro tipo de unificación política e outra lingua común, probablemente o galego-portugués, porque a administración ten esa tendencia de impoñer unha lingua, un escenario paralelo, pero non imposible, porque se hubieran gañado Portugal a guerra pola coroa de Castela, ao mellor a unificación entre Castela e Portugal estaba asegurada. Non sabemos que pasaría con Cataluña. Podía formarse pois un Estado tripartito moderno ou simplemente nese momento Cataluña ir por outra vía diferente. De feito, Cataluña se separa de España no século XVII, non? No século XVII. Portugal se xunta a monarquía hispánica, logo se separa coa guerra no século XVII. Por lo tanto, hubo moito movimento na época moderna, como pudo habelos tamén na época nos últimos séculos da Edade Media. Por tanto, non hai unha predestinación histórica. Claro que se se fai a historia exclusivamente de adiante para atrás, pois esos discursos poden facerse e, de feito, se fan. Bueno, a idea histórica de España se puso de moda máis recentemente no campo da historiografía española, tamén no campo político, etcétera, e volver ás orixes desa idea histórica de España e volver a Ramón Menéndez Pidal. É a parte da súa obra, digamos, máis interesante, de máis actualidade, probablemente hoxe en día tamén máis polémica, non? A base para ver como diseña Menéndez Pidal a idea histórica de España é un traballo breve pero moi sustancioso, que é Los españoles en la historia, de 1947. Coincide co ano da rehabilitación política de Menéndez Pidal, non? Logo, entonces, os traballos máis importantes sobre a identidade de Castela e a identidade de España de Menéndez Pidal se dan nos anos 40, é dicir, no primeiro franquismo. E claro, aí hai que diferenciar algo, o que é a idea histórica de España que tiña Menéndez Pidal, do que era a idea franquista da historia de España, porque se configura tamén neses mesmos anos. Hai certa interacción. Se chegou a falar que hai unha manipulación por parte do franquismo da idea histórica de España que resume, aínda que moitas cousas eran anteriores, Ramón Menéndez Pidal. Eu quero destacar dúas diferencias, dous matices, que entre a idea histórica de España que tiña Menéndez Pidal e a idea histórica de España que tiña o franquismo, non? Os dous matices teñen que ver co providencialismo e co autoritarismo. Naturalmente, a dictadura de Franco nos remite aos conceptos de nacionalcatolicismo, cruzada nacional, la unidade de destino universal. Eso é de José Antonio Primo Rivera, pero bueno, como se fora de Franco. Un providencialismo desatado, ¿no? Donde Deus guía a la historia e guía ao Cid e antes desos a Viriato e logo aos reis católicos, etc., e ao caudillo que expulsou aos rosos e os republicanos, os masóns e os xudeus de España. Entonces, pois claro, Menéndez Pidal non estaba tanto nesa liña, ni sequera desde o punto de vista do providencialismo, do papel que a religión xoga na evolución, na formación da idea histórica de Castela e logo de España, non? El recoñece claramente o papel da religión tanto na formación de Castela como na formación de España, pero conserva baixo corda e ás veces de maneira máis pública certo anticlericalismo de tipo liberal. Por exemplo, critica noutra obra, España en su historia, critica no antigo réximen o seguinte:
la multiplicación desmesurada de los institutos religiosos con un excesivo número de clérigos, frailes y monjas. Eso nos anos 40, redactado. Por lo tanto, de alguna maneira, el se adapta e recoñece, porque ademais ten unha base histórica, o papel da Igrexa na formación e da religión católica na formación destas identidades na época medieval, non solamente de Castela, pero bueno, mantén a súa distancia no tema este. E o que peor creo debería levar, porque claro, nin o coñecín, aunque se morreu no 68 podía terlo coñecido, pero no 68 estaba no momento estudiantil na Universidade de Madrid, non movíame neso, non andaba no Sindicato Democrático Estudiante, non andaba noutras cousas, nin nestas inquietudes, por desgracia, porque tiñamos outras tareas máis urxentes. Porque claro, ese vínculo da idea histórica de España que él diseñara, pois claro, era aproveitado de alguna maneira, parece relacionado con un réximen moi represivo. El eso lle afectaba personalmente, como todos os que foron víctimas, aunque no seu caso unha víctima que sufriu benignamente o franquismo, pero realmente eso non se esquece xamais, se se desfasa sempre tuvo co réximen, non? E logo tamén que era un réximen moi centralista, e el cando fala de España como e reivindica un Estado unitario, fala dun Estado centralizador, pero non tanto centralista, e de feito critica os excesos centralistas, ese é o término que ele utiliza. Por exemplo, unha cousa que lle sacaba de quicio era como, en pleno franquismo, como se podía prohibir falar as outras linguas da península. De feito, colaborou polo menos no País Vasco, nos estudios do lle sacaba de quicio, sempre lle quedou, digamos, esas orixes liberales, que facía de que non se sentira tan identificado, non solamente polo tema político, sino seguramente por outros temas do discurso, da idea da utilización que se facía das súas obras desde o punto de vista da divulgación dunha idea franquista da historia de España. Bueno, como sabemos a todos, en democracia, nos anos 90, na segunda legislatura de Aznar, se recupera a idea histórica de España, e logo o fará a Real Academia Española, e Ramón Menéndez Pidal acaba sendo un referente importante, o referente principal, porque se trata de recuperar unha idea histórica de España, pois bueno, con as raíces democráticas, menos vinculada ao que nos ensinaban no franquismo sobre o que era a historia de España. A historia de España, e estou rematando, a idea histórica de España según Pidal, sigue un fío conductor. El fai súa a ideoloxía goticista, que era esa idea de que había que restaurar o Estado unitario peninsular do reino visigodo do século VI. Entonces busca referencias, sobre todo en crónicas, nas crónicas asturianas de Alfonso III, donde o cronista di que o obxecto do pequeno reino de Asturias que xurdira da resistencia contra a invasión islámica é salus Hispaniae, é dicir, a salvación de Hispania. Dice que a función de Asturias é combatir, e ora ven a cita literal, día e noche hasta que la predestinación divina decrete la expulsión total de los sarracenos. Aí é onde se crea, como concepto político historiográfico, a Reconquista, que estará activo durante 8 séculos entre os reis nobres e prelados, non solamente de Castela, sino tamén de outros reinos hispánicos. Logo, os reis de León adoptan un momento dado o título de emperador, Imperator Totius Hispania, emperador de toda
de todas as Españas, non? É dicir, se referían a un imperio hispánico, non ao imperio como podía entender Carlomagno os otóns, non? Sino simplemente outra vez a idea de recuperar nunha mesma corona pois todos os territorios da Península Ibérica, como fixeran os visigodos no século VII, non? Entón, ese outro paso máis da idea goticista de volver a esa unidade política dos visigodos. Logo recolle a cita da Historia de España de Alfonso X o Sabio, donde di que por partir los reinos retrasouse a reconquista, que é un feito certo. É dicir, que pola división entre diferentes reinos, coroas e reinos dos cristiáns, pois non avanzou a velocidade que debía a reconquista do territorio peninsular. Tardou 8 séculos, non? Habría máis razóns, pero desde logo unha delas era a división política no campo da cristiandad peninsular. Por lo tanto, con eso tiña razón o equipo de Alfonso X, que redactou a crónica que se coñece, a Crónica General de España, a Historia de España de Alfonso X. Y dice que en un momento dado la ayuntó Dios, todo ese esforzo por recuperar do Islán todo o territorio peninsular. Cando di que la ayuntó Dios, quer decir que Dios puso a Castela para que reunificara toda España, seguindo, digamos, a tradición que ven dos godos, para recuperar pois, un Estado español, un reino que tivera o mismo nome, que tivera pois, o nome de Hispania, que é un nome inventado na época romana, non? O ideal goticista non é asumido ao principio tanto polo rei de Castela, porque que se opoñía ao reino de León e ao reino de Asturias, acabou absorbendo o reino de Castela primeiro e, polo tanto, absorbeu, sobre todo a partir da toma de Toledo no 1085, tamén toda a tradición cultural e historiográfica do reino de Asturias a través do reino de León, esa idea de que había que recuperar a unidade peninsular dos visigodos. A partir dese momento, Castela fai seu ese ideal goticista ou neogoticista que se expande entre as clases dirigentes de Castela, Aragón e Navarra principalmente, ata que os reis católicos en 1492 toman Navarra e cumplen finalmente o grande obxectivo político da retórica da cruzada, que constituir, pois eso, un Estado español. Bueno, realmente a idea de España non se materializa, esa é a conclusión na que quero insistir, ata o Estado moderno. Ata ese momento, que era? Pois, na época de Roma, un nome, e na época medieval unha aspiración. Na época de Roma era un concepto xeográfico, non? Que aparece falando de Hispania e dos hispanis, Tito Livio, Floro, Orosio, como falan de tantos nomes, etc. O que pasa que Hispania non deu lugar a unha provincia romana, sino que se dividiu en varias provincias o territorio peninsular. Entonces, eso que quer decir? Que así como en Galaecia tamén, que viñamos dos galaicos, se creou o nome por parte dos romanos de Galaecia ao noroeste peninsular, se creou unha estrutura administrativa. Entón, sin embargo, Hispania non deixou de ser, ao longo de toda a época romana, máis que un nome para referirse á Península Ibérica e a súa población no seu conxunto, sin un contido administrativo como podía ter a provincia de Galaecia, a provincia cartaginense, Lusitania, a Bética e outras. Logo, na época medieval hubiera sido imposible crear unha España medieval, porque estaban fragmentados os condados, os reinos e as coronas. O que si foi, ao longo dos séculos, é unha aspiración, unha ideoloxía, unha mentalidade dos grupos dirigentes que atravesa a historia dende o inicio do reino asturiano ata
en fin, ata os reis católicos. Igual en si mesmo é un fenómeno moi interesante de transmisión, eu creo que máis que oral, escrita, non? Porque as referencias que citei aquí, pois hai outras de como dende toda a tradición da monarquía goda pois se transmite hasta o reinado dos reis católicos a través primeiro de Asturias, logo de León, logo de Castela, logo se animan tamén polo menos en parte a coroa de Aragón e en parte tamén a coroa de Navarra, que digo en parte que a outra parte pertenecía naturalmente ao mundo euskaldún, non? Bueno, paralelamente a que se dá este fenómeno de fragmentación política en reinos e coroas da España medieval, seguimos falando da España medieval, sin embargo, nesta facultad e noutras en España, a asignatura sobre a época medieval non é historia da España medieval, é a historia, como aquí nesta facultad, de reinos hispánicos, porque, claro, está en dúbidas que podamos falar dunha España medieval, salvo que como un concepto puramente descriptivo para entendernos. É dicir, o que acontece no que logo será España na época medieval, pero non. Por eso que creo que está un pouco falto de rigor, e iso o sabía o propio autor, o que di Menéndez Pidal cando afirma que la España medieval formaba una nación, aunque en ciertas de sus partes muy débil y aún fragmentada. É moi atrevido, porque así como dá datos para entender a formación e a evolución da nación de Castela como nación medieval, sin embargo, no caso de España como nación medieval, os datos son moi voluntariosos e moi collidos polos pelos. El, por exemplo, si fala, e iso é interesante, pero non abonda como para falar de unha sociedade integrada, non? Que se pudera que podamos chamar pois unha España medieval. Entonces el falaba de que había relacións dinásticas entre as diferentes monarquías peninsulares, o cual é certo. Fala de como formaban alianzas para combatir o Islán e outra cosa así, pero desde logo xa non digo no plano lingüístico, que é obvio, inda que el non o menciona nunca, é obvio a diversidade hasta o final da Idade Media, polo menos en 4 linguas importantes, ¿no? Etcétera, sino que ademais no ámbito político, en calquera outro ámbito, o que teñan en común todos estos territorios e todas estas culturas, pois era mínimo comparado co que había como diferencia. Por eso que digo que os nacionalismos todos abultan algo a hora de facer historia, e a pesar de a seriedade de Menéndez Pidal e o puntilloso que era cos datos, sin embargo, a veces se deixa levar e non hai por que asombrarse exagerando, como neste caso, afirmando a existencia dunha España medieval. Pero bueno, o que pasa é que aquí, como somos tolerantes e eso, porque, en fin, aquí pues o tratamos benignamente, pero logo, por exemplo, nos debates políticos se trata dunha maneira cruenta, como xa sabemos estas cousas, todo é inventado. E unha cousa cuenta, bueno, e en todos os procesos de identidades nacionais hai unha parte inventada, mítica, e hai unha parte real, non? E hai que decir a parte que é imaginaria non debe levarnos a tirar coa agua sucia da bañeira o neno, é dicir, a parte real que teñen estes fenómenos diferenciadores. Bueno, xa na época, cando fala de época contemporánea, século XIX, século XX, xa, con términos claramente xa políticos, Menéndez Pidal é moi crítico co que el chama localismo, foralismo, federalismo, cantonalismo, nacionalismo. E a hora do nacionalismo se refiren sempre ao nacionalismo, sobre todo catalán e vasco, non? Supoño que galego tamén, pero bueno, non tanto, non fixo unha lectura total das obras e os textos que me pareceron máis importantes para o objetivo desta conferencia. Pero aquí atopamos algo que agora é moi común e que non estou seguro que empezara con Menéndez Pidal ou viña de antes, e é que se chama nacionalismo solamente ao nacionalismo periférico, non a identidade española. É dicir, non se emprega o término nacionalismo á hora de falar do nacionalismo español, non? Que tan nacionalismo como outro. Ele a sí mesmo non se veía como un nacionalista, sino como un
un estudioso e un defensor da identidade española de España como nación. Pero bueno, en términos objetivos, claro, todos somos nacionalistas. Decía Núñez Feijóo, ¡ay, cómo se entere! Núñez Seixas, cómo se entere, que acabo de decir eso, que en unha entrevista polo último libro sobre o nacionalismo español decía, todos somos nacionalistas. Non sei se empezou aquí esa idea dos nacionalistas españoles de nunca empregar o término nacionalista para utilizarlo exclusivamente pois como crítica do nacionalismo catalán, vasco ou galego no noso caso. Ele, de todas maneiras, despotrica por emplear o término en todos esos traballos, digamos, máis contemporáneos, co que ele chamaba o particularismo ibérico, esa tendencia a disgregación, etc. O sea, que facía súa esa idea que aquela unidade que conseguiran os visigodos, etc., que se disgregaba, se disgregou xa na época visigoda polos partidos que se creaban entre eles. Emprega o término partido por la disgregación interna, e sempre pasará eso, e nunca se conseguía estabilizar un Estado. Logo se estabilizou, pero un Estado franquista, claro, cousa que tampouco lle apetecía demasiado. El, claro, non tivo tempo de vivir, porque morreu no ano 1968, a situación actual. Non quero rematar sin facer referencia a un debate que tivo con vos Gimpera no ano 1937, en plena Guerra Civil, Ramón Menéndez Pidal. Vos, Gimpera, logo exiliado fora, era un historiador federalista catalán que decía que a identidade española históricamente foi sempre unha superestructura político-ideolóxica. Bueno, claro, se opoñía totalmente, porque Menéndez Pidal decía que España existía dende Roma, vamos, o sea, que ni siquiera os discípulos máis directos os aceptarían. Pero eu creo que tampouco existía na época medieval, é un fenómeno moderno, da época moderna e contemporánea, pero tiña parte de razón que no momento de integrar as diferentes coroas, reinos e nacionalidades, o factor do Estado político ideolóxico é maior que noutros lugares, porque se trata de xuntar e integrar nunha sola comunidade, pois comunidades moi diferentes, non? De tipo nacional e con tradicións de tipo nacional ou regional moi diferenciadas. Eu creo que parte de razón tiña de que era unha superestructura, e en parte explica tamén que isto resurda unha e outra vez o tema da diversidade nacional de España, o cual non con eso quero negar con que a partir do Reis Católico se creara pois unha comunidade, e a xente española e a xente normal se sentía nos territorios periféricos, pois galega española, vascos españoles, cataláns españoles. Bueno, cataláns españoles neste momento pois unha parte, a mellor a mitad dos cataláns, non todos, non? Pero noutra época pois a maioría, igual que no resto de España, cando lles falas da súa rexión ou da súa nacionalidade histórica e de España. Entón se creou aí un proceso de nacional doble superposto hasta o día de hoxe. Bueno, morreu en 1968, xa dixen. Por tanto, non viviu a democracia. Eu estou convencido, polo pouco que leín del, non o coñecín, que estaría moi a gusto coa democracia conquistada na transición e co estado da autonomía. El foi moi crítico co estado das autonomías republicanos, pero penso que, como toda a dereita democrática, se adaptaría a transición, a democracia, a España das autonomías, aunque hoxe en día estaría moi alporizado polo que pasa en Cataluña. En fin, de todas as maneiras, os historiadores sabemos que os procesos de identidade nacional son fenómenos de longa duración, non, de moi longa duración. Máis nada que cante o merlo.